Eu son Carlos García Casás, neto de Adolfina Casás Rama, unha das cantareiras homenaxeadas no Día das Letras Galegas do ano 2025. Eu chámome Bieito Romero e son membro fundador dun grupo galego chamado Luar na Lubre, un grupo de música folk que leva máis de 40 anos en activo. Levamos máis de 2000 concertos en máis de 50 países, levando a nosa cultura e a nosa música dende unha perspectiva particular e moi persoal. Para outra non lle toco, aunque me pajen na man, ai, aunque me pajen na man. Son Xavier Díaz, un cantante de música tradicional que se fai acompañar normalmente das súas pandeiretas e dos seus pandeiros, pois para expresarse, como vehículo de expresión, como ferramentas para cantar. O vindeiro Día das Letras Galegas está dedicado á nosa música tradicional personificada nas cantareiras e na xente que fixo que a tradición oral tivese continuidade e que chegase até os nosos días. Pareceme maravilloso, porque creo que é unha débeda que tiña toda a sociedade galega, con todas esas mulleres, aboas, bisaboas, tataraboas, que xeración tras xeración foron legando todo ese patrimonio material, as cantigas, as muiñeiras, as xotas e outras moitas cousas, non solamente muiñeiras e xotas, refráns e moita sabiduría. Tuvemos a Eva Castiñeiras como unha das referencias, porque tamén nos serviu para recoller unha das súas músicas e interpretala a nosa maneira. Miña avoa representa a unhas mulleres que durante moito tempo mantiveron as cantigas populares galegas e transmitiron ás seguintes xeracións. Rosa era a sobriña da miña avoa Adolfina, tamén outra das cantareiras homenaxeadas neste Día das Letras Galegas do 2025. Eu creo que elas son as protagonistas fundamentais, non únicas, porque os homes tamén transmitían e hai moita transmisión oral que ven na man dos homes tamén, pero creo que o papel das mulleres foi clave e así está reflexado nos cancioneiros, así está reflexado nas recolletas que fixeron dende Alan Lomax nos anos 50 até a todas as grabacións que fixo Dorothy Schubert. Dorothy Schubert foi unha investigadora que fixo un traballo importantísimo dedicándose a recoller cantigas populares por toda Galiza, nunha época en que aquí non se lle daba importancia ás cantigas populares, ela veunos decir que si eran importantes. Con respecto ao papel da muller na música tradicional, creo que os tempos que corren veñen de alguna maneira a facer xustiza por unha situación que históricamente non o foi. As mulleres tiveron unha importancia fundamental na transmisión das cantigas populares galegas, porque elas aprenderonas, conserváronas e transmitironas. Ha de ser o derradeiro después de la salvación. Baila Manueliño, Manuel baila. Baila Manueliño con Adelaira nena, con Adelaira.
baila Manueliño, Manuel baila. Pois eu chamo Valdara, canto e toco violín no grupo de Ninjures. Dime xa se que podes habitar outro corpo, outro animal, outra vida, outro lugar. Corre xa longe sen mirar. Bueno, sou Gives, sou música e tamén artista multidisciplinar. Porque non considero que faga unha única cousa. Bueno, non que o considere que non o fago, pero sí que é certo que para min a miña rama principal e o que máis me move é a música. Claro, unha sensación que eu xa tiña de aí atrás que cada vez, bueno, non é que teña esa sensación que está a pasar nas asociacións culturais, pois dende que foi o boom Tanxugueiras, cada vez estamos máis achegados á nosa cultura, á nosa tradición. E eu creo que era un paso necesario realmente dentro de todo este boom para, sobre todo, afianzalo e que non se perda, non se dilúa dentro da rapidez de consumo na que vivimos agora. Nós somos tanxugueiras e somos cantareiras e pandereteiras. Pois sí que vas empezar ti. Empezou? Sí, Vale. vamos. 1, 2, 3. Pois que este ano se dedica as letras galegas ás mulleres anónimas que nos deixaron todas as cantigas que temos a día de hoxe, para nós foi unha alegría enorme cando nos enteramos, falamos entre nós e dixemos que guai tantos anos dicindo que nos encantaría que as mulleres tiveran un día das letras galegas, e creo que as nosas aboas, as nosas tataraboas e todas as mulleres que cantaban merecen que este día se dedique a elas. Que lle adiquen este recoñecemento e este premio que normalmente está como vinculado así ao mundo académico ou a xente que parece que ven de outras partes, que lle dediquen a cantareiras que normalmente non teñan como este posicionamento ou este recoñecemento, non? Pois pareceme maravilloso e que xa era hora de que as mulleres que conservaron a cultura e a música no noso país durante tantos anos que por fin se lle recoñece o traballo. E cando tocaban as pandeiretas eran todas mulleres, non? Casi todas mulleres. E sí que non se lle tiña ese mérito como pois, se lle podía ter o gaiteiro ou o mismo home que cantaba. Os gaiteiros iban cobrando, non sei se era con diñeiros, e con viños, e co coubera, e as pandeireteiras nunca cobraban. Elas tiñan que facer a festa sí ou sí. Entón, nos parecía injusto e por eso se dedica o Día das Letras Galegas a todas elas. E máis, tiñamos de que pagar a todas. Porque a figura do gaiteiro sempre foi unha figura icónica e que de alguna maneira a gaita eclipsou todos os diferentes aspectos da música tradicional, que en moitos casos foron vertebrados, ou a música foi vertebrada polo papel da muller, por as mulleres que eran as que cantaban e ademais as que tiñan ese patrimonio da lírica na súa memoria. Eran elas que cantaban, eran elas as que ensinaban, eran elas as que se arrancaban a tocar nunha foliada ou en calquera outro contexto, pero que falábamos antes do recoñecemento, penso que non era, quero dicir, que non se lles recoñecías ese traballo que facían. A miña avoa naceu no ano 1912 na vila da Igrexa, Cerceda. Naquela época a vida en Galiza era moi dura, era dificilísimo. Creo que unha nena que fora o suficientemente curiosa tamén tería moitas oportunidades para aprender moitas cousas, non? Porque a xente dese tempo estaba moi apegada á terra e tiña unha maneira de vivir moi apegada, obviamente, a realidade, non? Ao día a día, ao que os rodeaba, por exemplo, a natureza, os ciclos do ano, etc. etc. E iso é como vivir nunha universidade popular, chea de mestres e mestras que saben moitas cousas, con tal de ser un pouco curioso e poñer a orella, escoitar os avós e as avós, e escoitar os pais e as nais, pois xa supoño que aprenderían moitas cousas. Os galegos en xeral, e en concreto tamén a muller galega, é unha figura que ten moito traballo, está moi ligada ao campo tamén, ao traballo con animais. E no caso das mulleres é o ter que, pois, coidar da casa,
tamén sei que ir ao campo, o que axi facer, máis cuidar da familia. O sea, é o doble. Entón, bueno, ao final tamén estes momentos de xuntarse, no? Pois coa veciñanza para cantar, para festexar un pouco, eran eses tempos, eses momentos nos que tiña realmente para poder descansar un pouco e pasalo ben. Ao final era o que conectaba a xente, o xuntarse na taberna a tocar a pandeireta, pois ou a tocar a gaita, quen sabía, e a cantar. Bueno, a imaginación que eu lle podo dar a esa época é unha imaginación de referencia. Supoño que é unha época difícil e ao mesmo tempo unha época dende o punto de vista etnográfico e antropolóxico dende a nosa perspectiva moi interesante. Un tempo no que toda esta música tiña unha viveza grandísima e onde se podían escoitar precisamente con toda a plenitude, con toda a forza, pois todas estas cantigas, non, que este ano 2025 van a estar homenaxeadas. Demos a ver só os momentos como fotos fixas, pero temos que ver as cousas como un proceso. Hai moitos anos apenas se vendían libros, apenas se lían libros. Moita xente non podía ir á escola. Poderían xogar a moitas cousas, porque ademais os xoguetes os facían con calquera elemento que tuveran ao seu alcance, con unha pedra, con uns paus. Construían un xoguete ou con unhas pedras xogaban a calquera cousa, non? Debía ser unha vida complicada, complexa, para unha nena, por moitas cousas, non? Porque moi probablemente a sociedade era unha sociedade especialmente machista, non? E na que as mulleres tampouco tiñan demasiadas oportunidades. A miña avó Adolfina probablemente forxou o seu carácter a base de dificultades. Seguramente algunha vez recibiría algún castigo polo seu espírito máis inconformista. Algunha pandeireta chegaría ás súas mans e coidaría como un tesouro. Pois os comezos, o sea, os nosos comezos de miña irmán, Sabela e eu, que somos semelgas, foron con 4 anos que nos apuntaron a unha asociación de música tradicional, que é onde pois dan clases de pandeireta, baile e todo o que ten que ver ca cultura e tradición. Entón empezamos aí e deixámolo aproximadamente sobre os 11, 12 anos para estudiar e porque non nos coincidía con horarios, e despois volvimos outra vez con 22 aniños, así que os comezos foron moi guais, E os meus comezos foi porque unha das miñas abuelas é pandereteira, é unha desas mulleres que cantaban e bailaban fai moitos anos, e cando vin tocar na súa aldea, en Runs, en Boiro, eu dixen, eu quero ser como a miña abuela, tamén quero ser pandereteira. E ca outra miña abuela, que a abuela por parte de nai, empecín a ir a clases de pandeireta. A miña abuela e eu, as dúas íbamos. E a partir de aí xa me enamorei desde os 9 anos, 10 que empecé, hasta ahora. Non me despedí da pandeireta. Os meus comezos foron nun tempo no que esta música tiña moi pouco recoñecemento. Eu non entendo moi ben porque eu cheguei a isto, porque eu non tiña ningún antecedente familiar que me trouxese a este punto, non, de querer meterme nesta música, pero en calquera caso para min foi un descubrimento no ano 1984, 85, que foi cando comecei, e
pouco a pouco funme metendo neste mundiño, fun coñecendo xente que estaba paralelamente comigo traballando tamén nesta música, neste xeito de vivir, e finalmente pois metinme profesionalmente porque entendín que era unha vía moi interesante e aquí estou. Os meus comezos foron na música, están vencellados de alguna maneira a Irís, porque o meu avó materno era dali, e el mercoume unha gaita de fol. E con esa gaita eu empecé a tocar en San Valentín, en Fene, porque o meu pai traballaba no hosteleiro, no Astano. Así que ali nunha pequena asociación cultural, no Centro de Promoción Social de San Valentín, empecé a tocar a gaita. A ver, eu sempre, dende que sou nena, eu quería ser cantante e facer videoclips. Vale, eu é certo que de pequena cantaba mal, non pasa nada. O sea, ao final é un soño que ademais eu perdín polo camiño mentres crecín na adolescencia, pero cando volvín un pouco a decir que quero facer coa miña vida, realmente, pois eu sou produtora audiovisual, o sea, estudei produción audiovisual, sou produtora audiovisual, volvín á música, aí sí que son moito máis autodidacta, e que para min a música é todo. Polo que me teñen contado, a miña avó era moi boa facendo foliadas. Ben, eu coñezo a súa forma de ser, era unha muller moi festexeira, gustáballe moito a festa, e penso que moitas veces chamábana para traballar para algúns sitios porque sabían que ela ao final iba a facer unha boa foliada. No seu estado primixenio, unha foliada é unha festa que se fai nun rueiro. É antiga, pero está recuperada recentemente. Pois, bueno, xuntámonos moito para facer este tipo de festas, que algúns lle chamaban foliadas, outros chamabanlle seráns, outros chamabanlle ruadas, que ao fin e ao cabo veñen sendo mesmo. Para nós ir de foliada sempre e sigue sendo o mellor da música tradicional, porque ao final é o lugar onde compartes e onde realmente aprendes a tocar a pandeireta e sintes o que podía sentir a xente daquele entonces cando se tocaba e se bailaba, porque ao final a música tradicional é unha música do pobo, feita para o pobo, feita para contar o día a día, feita para olvidarse de que estás traballando e sentirte que estás xogando. Para ligar. Para lidar tamén. Entón, é o mellor momento, porque o que facían os nosos avós e avoas fai moitos anos, estamos facendo tamén nas foliadas, pero con un contexto de hoxe en día. De humanidade, de encontro, onde a música e a danza pois estaban fluindo constantemente. Iso, cando aparece a televisión e os medios de comunicación, todo eso rómpese, pasa a outro lugar. Todos esos lugares de transmisión van desaparecendo e convírtense noutras cousas completamente distintas. Aí é onde aparecen as escolas e aí onde aparece outra forma de transmitir as cousas. Pero hasta ese momento, os grandes conservatorios eran a transmisión oral e a oralidade, basicamente. Bueno, a miña mellor experiencia profesional nun concerto, eu creo que foi no Atlantic Pride, que foi, un festival que se fai aquí na Coruña todos os anos, polo mes de orgullo. E eu realmente levaba pouquiño co proxecto de Hidden e eu recordo, toquei na plaza de Pontevedra e recordo que estaba cheo de xente, pero xa non só iso, sino que a xente estaba cantando as mías cancións. E eu quedeime, non sei, para mí foi como antes e un despois. Tamén recordo estar nese momento e dicir: disfruto porque vai ser o único que sexo así este ano. Tía razón. Pero, foi increíble, a verdad. Pois, por decir unha anécdota tópica é o encontro con Mike Oldfield na Praia Clube de Coruña. É un topicazo, pero ese foi un dos momentos máis emocionantes que eu tuve na miña vida por inesperado e polo que resultou daquele encontro. Non sabría dicilo. Unha delas foi o primer concerto, a primeira vez que nos pagaron por algo que facíamos totalmente gratis. Levábamos moitos anos facendo gratis, polo tanto, cando nos pagaron foi wow.
esa foi unha das experiencias que xa máis olvidarei. E despois é que poder vivir desto é que hai miles, por exemplo, encher o Coliseum tamén foi outra experiencia impresionante. Ti que? Eu creo que unha das mellores experiencias que nos pasan con isto da música e dedicarnos á música tradicional é que veñan pois nenos, nenas de todas as idades as que lle estamos falando a decirnos que están empezando a falar galego gracias a escoitar as nosas cancións, a decirnos que están empezando a tocar a pandireta ou a bailar gracias a vernos a nós e ser pois un referentes para todas as nenas e todos os nenos. Eso é un dos mellores agasallos que nos levamos como grupo. A mí encántame cando sacamos unha canción ou un tema, por exemplo, fai pouco que sacamos unha canción que parte precisamente dunha recollida que escoitamos de Rocé Schubert, que está no Apoi. E escribimos a raíz desa escoita e desa melodía que nos encantou, cantada por unha señora da Arzúa, escribimos unha canción que se chama Último Baile. E se puxeron en Radio 3, que é unha emisora nacional. E para min, pensar que a idea ou a forma de facer música que tiña unha señora nos anos 70 en Arzúa está sendo agora escoitada a través de outro grupo que recolleu esa melodía e que agora sona nunha emisora nacional, é unha cousa que me encanta, porque como que disfrutas o doble, sabes? É o teu grupo que está soando, pero que encima é outra persoa que tamén como que se está revitalizando o que ela facía gracias en parte tamén ao teu traballo. Non estamos inventando nada, pero unha cousa que se disfruta moitísimo, moitísimo, porque o sintes compartido e creo que non hai cousa máis bonita que iso. Pois nós, a hora de compoñer as nosas cancións, a ver, tan xugueiras, levamos xa moitos anos cantando, entón pasamos por moitas etapas. Ao principio nós éramos e somos pandereteiras, pero antes non aprendimos tanto como sabemos agora. Entón, tirábamos de coplas tradicionais, das que cantaban as nosas aboas, non as cambiábamos. E a medida que íbamos aprendendo, pois fomos empezando a escribir as nosas propias cancións. E agora, pois, escribimos do que nos está pasando a día de hoxe. Fai 2 anos escribíamos pois sobre o noso proxecto, que empezaba, buscábamos cancións, tamén sobre, a veces pasámoslo mal, e buscábamos coplas que falaban do mal que estábamos pasando, e a día de hoxe estamos escribindo, pois, do ben que estamos. Pero sempre mantendo a lírica popular. Sempre intentamos. O sea, nós agora escribimos as nosas letras, pero pensando en como se escribirían as nosas aboas. Eu penso que unha motivación que podían ter e que é unha motivación moi habitual ainda a día de hoxe é o amor. O amor e o desamor supoño que se viven exactamente igual. Os ciúmes son un sentimento exactamente o mesmo que a principios do século pasado. As tristezas, as penas, os pesares, as alegrías, todo. É dicir, en ese sentido, creo que hai moitas cousas as que se lle cantaban naquel momento, nas que todavía ten moita vixencia cantarlles hoxe perfectamente. Amores que se nos meten no corazón, na cabeza, que non nos saen, ou que de repente a persoa que ti queres marcha polo motivo que sexa, ti estás apenada porque o queres. Eu penso que o amor, aparte de que é unha das que máis me gustan ou máis me moven a min, é unha das principais. E despois as labores domésticas. Domésticas ou labores do campo que teñan que facer antes, que agora parece que nos quedan un pouco lonxe porque nos normalmente pois, vivimos noutro contexto e igual non estamos tan familiarizados co día a día dunha nena de fai 50 anos, pero que daquela eran a súa realidade, entón cantaban o que facían e cantaban o que vían. É que esta idea imagino perfectamente porque a miña avoa traballou sempre en casas de veciños que tiñan máis poder adquisitivo ca a miña familia. Miña avoa toda a súa vida se dedicou a traballar nas leiras, nas casas de outra xente, fixo moitos traballos diferentes
E imagínome, por exemplo, que está cuidando de todos os nenos que hai nesa casa e que chega un momento que os ten que dormir e que lles canta un arrolo. Claro, a lareira era o lugar de encontro da familia. Non había nada que interferise o poder falar, o poder relacionarse, o poder socializar. Entón era o punto de encontro onde se transmitían os contos, onde se transmitía a información, onde se transmitían as cantigas, onde se transmitían os refráns. E, ao fin e ao cabo, era o punto fundamental da oralidade. A miña avoa Adolfina utilizaba o galego para falar e para cantar principalmente, aínda que tamén cantaba algunha canción en castelán que eu creo que viñan de xente que iba a seda ou de viaxeiros que iban e viñan de Castela para Galiza ou de xente que viña a vivir a Galiza. Pero principalmente era en galego. Tocaba a pandeireta, cando non había pandeireta, tocaba un plato cun carabullo, e tamén tocaba a veces unha botella de anís cunha culler. Calquera cousa valía para tocar. Pois realmente o futuro do galego non te sabería dicir como vexo, porque sí que é certo que parece que cada vez se está abrazando, utilizando máis a nivel cultural, pero claro, o que manda é o popular, o que manda é o que hai na rúa. O galego está perdendo falantes e hai que ver que non é só unha lingua, senón que representa a forma de ser nosa. O galego debería de recuperar a importancia que tivo nun tempo e para iso faría falta que moitos nenos volvesen falar galego entre eles. O que pode ter é o que nós decidamos. Todos como sociedade temos que decidir, tomar decisións, sexan políticas ou non. Moitas veces as decisións que tomamos son políticas, porque nos convocan cada certo tempo para tomar esas decisións. Pois o vexo complicado. O vexo complicado porque eu creo que hai que aplicar medidas puramente políticas para que realmente o galego colla o pulo que precisa. E porque se desaparece, nós desaparecemos como pobo. É algo, unha riqueza tan grande e algo tan bonito que nos dá lástima que non se fale en galego e que se perda. Porque se non é que o fale unha persona ou dúas e que dá igual, total, se non o falo a quen lle molesta. É que claro, non me molesta que non fales galego. Non me molesta que eu teña unha conversación a persoa en galego ou eu en galego a persoa en castelán. Eso non nos molesta. O que nos fastidia é que vai desaparecer. Así que, nenos, nenas, nenes, fala de galego porque é superimportante. E se non queredes falar galego, polo menos entendédeo. Que non vos costa nada. Entendédeo. Bueno, eu aquí onde me ve realmente sou neofalante. De feito é gracioso porque eu sou da Costa da Morte, pero o meu galego é da zona da Mariña. Por exemplo, eu son un neofalante. O meu curmán que está aquí sabe que eu me chamaba Javier. E de feito a min chamame Javi. E que ata a universidade eu falaba prácticamente en español, continuamente. Bueno, da zona da Mariña con tintes, da zona pois de Ourense a de Celanova, porque sou moi fan de Celso Emilio Ferreiro. E sí que é certo que hai certos dejes que collo pois de telo lido a el. Pero, bueno, fixen o cambio de lingua como a persoa da Mariña, cando xa era maior, e para min todo o que foi o proceso de acercarme á miña cultura foi moi importante porque
eu realmente crecín sen un sentimento de pertenza. Hasta que nun momento determinado fui consciente de que era importante que mudara a miña actitude lingüística. E entón, pois, decidín cambiar, aínda que o entorno non era o máis propicio, non era o máis favorable, pero fíxeno. Un día fui ao Rexistro Civil e galeguicei o meu nome. E foi moi divertido porque o home me preguntaba, pero home, por que faz isto? E digo, porque, bueno, non o fixeron os meus pais no seu momento e eu teño a posibilidade de facelo hoxe. E que é verdade que hai partes da sociedade que teñen unha obriga. Eu reflexionei moito respecto deso últimamente, non? Sempre decimos, un funcionario ten a obriga de falarme en galego, digo, e eu prefiro pensar, ten o privilexio de falarme en galego. Aparte de falarme en español, pódeme falar en galego. Eu creo que estamos no mellor momento para a música, porque nunca tan bons músicos e tan boas propostas tivemos en Galicia. Entón, todo o que veña feito en galego é super positivo e moi interesante. Eu diríalles que se animen a escoitar, que lle den unha oportunidade. Que a veces son 3-4 minutos que perdes de escoitar unha canción e que quizáis tedes a oportunidade de descubrir algo que pensabas que non che iba a gustar e que ao final che acaba gustando moito. Hai un paralelismo moi bonito e que a mí me gusta moito, precisamente vencellado a isto da música e ao baile. Os mozos e as mozas que agora se xuntan para facer unha foliada en calquera contexto, na Fonsagrada ou en calquera sitio fan unha foliada e póñense na rúa a bailar, espontaneamente. Bueno, pois a mí me gustaría que espontaneamente tamén todos os mozos e as mozas do meu país se puxeran a falar no idioma propio do meu país, que é o galego, e logo que aprendan todos cantos máis poidan aprender, que eso é algo maravilloso. Toco para mi hermana, toco para mi hermana, ay, toco para mi hermana. Para outra non lle toco, aunque me pajen na man, ay, aunque me pajen na man. Ali vai a que cantar jalando coa súa garganta. Bota flores, todos queren ser os seus amores. Baila nena, non parece bailar, ay, non parece de bailar. Que as estrelas bailan sen deixar de alumear, sen deixar de alumear. Ali vai que cantar jalando coa súa garganta. Bota flores, todos queren ser os seus amores.